Ola, son Xosé Xoán Rodríguez, este é o meu primeiro e, por enquanto, único libro, Así nasceu unha norma. Penso que te pode interesar. Se és unha persoa xoven que ten interese pola historia da norma do galego, que ten ouvido iso de que o galego anda a cambiar seguido, ou o galego de verdade non é ese galego oficial que criaron, este libro é para ti. Se és unha persoa un bocado máis bella, que viveu aquela época en que cada profesora leccionaba o galego dunha maneira e ministraba as súas aulas con un modelo lingüístico diferente, este libro é para ti. Se simplemente tes interese en coñecer que redes sociais, que mecanismos, que procesos de institucionalización, que trocas de capitais, que xogos simbólicos operaron na construción da autonomía galega, este libro é para ti. É un lugar común falar en algúns conflitos no cuadro da Guerra Fría no século XX como sendo corridas. A corrida armamentista, a corrida aeroespacial. Entendo que hai unha leitura do noso conflito normativo neses termos, como unha corrida por uns obxectivos que se van construindo. Neste caso, o obxectivo construído era a institucionalización da propia opción normativa. Se estás nalgún deses grupos que numerei antes, este libro é para ti. Se non estás, é posible que tamén sexa para ti. Entón eu anímote a ires á loxa da Través e conferires o índice do libro. Obrigado.